Todo comeza cunha mensaxe que avisa de movementos sospeitosos na conta da vítima. Parece unha advertencia do banco, pero nada máis lonxe da realidade. É un lobo con pel de ovella, un ciberdelincuente botando anzol á súa presa. Así é o modus operandi que empregaron con Luisa, unha veciña de Chapela que sufriu esta estafa. A suposta mensaxe do seu banco parecía auténtica. A raíz desta falsa actividade sospeitosa contactou cun individuo que se facía pasar por xestor da súa entidade e que acabou por estafala na vida real. Foina enganando pouco a pouco para que efectuase transferencias a contas españolas e francesas por un importe total de 24.000 euros. Cando Luisa se decatou de que estaba atrapada nunha pantomima, xa era demasiado tarde. Acababa de ser estafada polo método do phishing. É que as vías que empregan os criminais para comunicarse coas víctimas están tan perfeccionadas que en ocasións son casi indistinguibles das oficiais. E coa inteligencia artificial, os delincuentes son capaces de crear ataques prácticamente personalizados. Entre este e outros tipos de estafa, no que vai de 2025 xa se contan 61 ciberestafas ao día en Galicia. Moitas delas son como a que sufriu Luisa, un recordatorio de que na sociedade de internet hai que ser máis cautos e desconfiados que nunca. Sen dúbida, porque ademais é que no caso desta muller se fixeron pasar polo seu propio banco e a Fátima caíu. Estás con Luisa, que non tivo problema en atendernos e contalo, non? Pois si, achegámonos ata aquí, ata a casa de Luisa en Chapela. Luisa, contanos como foi a estafa. Bueno, pois vamos a ver, eu recibí un mensaje por móvil que me estaban facendo unha transferencia, entonces que me puñera en contacto a ese teléfono que era BBVA para cancelala. Entonces eu chamei e contéstame que é o gestor que lle deu uns datos para cancelala. Entonces eu creíno, claro que eu creín, porque me di un nombre que dicía que era Manuel, e dase a casualidade que no banco hai un empleado que se chama Manuel. Aunque o meu gestor en realidad é outro nombre, pero eu creíno. Entonces, el pediume que non colgara, que me iba a facer unha videochamada. Entonces eu fun dandolle datos, el dicíame pincha aquí, pincha ali, pero chegou un momento de que eu non lle acertaba ben e díxome se podía baixar a un caixeiro. Ti na videochamada non o vías? Non, eu só o vía o anagrama do Banco Bilbao. Entonces, el a min sí me vía, pero entonces baixei o caixeiro, introducín a tarxeta, o PIN, e aí foi donde fixo todo o que quixo, porque eu estaba, fixo máis transferencias, 3 transferencias, 1, 2, 3, pero eu non sabía que estaba facendo. El dicíame que as estaba anulando, pero eu non podía entrar no meu teléfono porque el tiñame co teléfono seguido na videochamada. Entonces, pois, viñen pa casa de volta e diume por mirar e vexo uns mensajes que efectivamente había tres transferencias, unha a España e 3 a Francia. 2 a Francia. E de canto eran? De 5.900, de 8.000 e pico e de 9.000 e pico. En total, case 25.000 euros. Eu, ao chegar aquí, chamei a Madrid por a atención ao cliente e, efectivamente, dixeronme que había sido estafada. E a partir de aí, claro, puxeches denuncia? Puxen denuncia, fun á policía, fun ao banco a entregala, e, bueno, non tuve moi boa atención, non me prestaron moita atención, en fin, mandaronme cubrir uns papeles, pero eu dixenlle que non estaba en situación, túveme que vir para casa. Estás nerviosa, como ainda estarás agora. Nerviosa, e ainda estou agora. E así estou. Devolvéronme 5.900, pero España, non? A de España. A outra non. A outra ainda está sin... As dúas de Francia, claro. E agora estamos esperando o que pode facer o banco, porque me parece que a policía non sei se poderá facer moito. Gracias por compartir esta testemunha, Luisa, unha advertencia tamén, non? Para ter en conta que a calquera nos pode pasar. Sí, eu por eso o fago, para que a xente se dé cuenta de que isto yo poden facer a calquera. E a min, que eu estaba avisada, fun caer de tonta. Bueno, de tonta, calquera. Bueno. Gracias por atendernos, Luisa. Agardamos que recuperes os cartos. De nada. Efectivamente, grazas, Luisa, por atendernos. A ver, claro, que as entidades bancarias son as primeiras interesadas en que non haxa estes calotes. De feito, ela ten pensado, non, denunciar o banco. Eles, que mecanismos adoptan para que os seus clientes non lles pase como a Luisa?
Claro, porque vivir nun mundo cada vez máis digital, Rocío, ten vantaxes, pero tamén ten os seus riscos. Por iso, efectivamente, os bancos teñen que poñer en marcha medidas moi estritas para evitar estafas, roubos de identidade ou accesos non autorizados ás nosas contas. Primeiro, unha das ferramentas máis importantes é a autenticación en 2 pasos, é dicir, ademais do contrasinal, pídese un código que chega ao móvil ou incluso unha pegada digital. Isto fai moito máis difícil que alguén alleo entre na nosa conta. Outra medida esencial é a vixilancia continua das operacións. Os sistemas dos bancos analizan as túas transaccións e se detectan algo raro, como por exemplo un pago nun país onde nunca estivemos, póñense en contacto connosco ou bloquean temporalmente a nosa conta. E tamén é fundamental que os bancos informen e formen os seus clientes, porque moitas veces o erro humano é o que abre a porta ás estafas. Por iso, cada vez máis entidades lanzan campañas para explicar como recoñecer correos falsos ou chamadas sospeitosas ou tamén enlaces perigosos. E por último, temos que lembrar que a seguridade non é só cousa do banco. Os clientes tamén temos que poñer da nosa parte, por exemplo, usando contrasinais máis fortes, non compartindo información persoal e desconfiando sempre de quen pide datos por correo ou por teléfono. Claro, eso creo que todos o temos presente, pero ás veces é moi difícil non caer nestes calotes. E claro, estas denuncias ás entidades bancarias por, bueno, pois non sei, por non por os medios para que isto non se produza, fructifican ou non, Xosé Antón? Bueno, depende de moitas circunstancias, non? Son difíciles, non son demandas fáciles, non? Pero si é certo que os bancos teñen unha trazabilidade, explicouno moi ben Bernardo, das súas transferencias. É dicir, se unha señora, como este caso, fai unha transferencia a Francia de 9.000 euros e pois fai outra transferencia de 8.000 euros e en 30 anos nunca fixera eso, o banco ten que desconfiar. É dicir, e entonces entendo tamén que neste caso pois o código que lle mandan, ela non recibe ningún código porque estaba nunha chamada. Entonces, esa segunda digamos, protección que teñen, pois non se deu. E, a ver, no mundo no que estamos é evidente que os bancos teñen que apostar moitísimo por duplicar, triplicar, cuatriplicar, non? A seguridade nas transaccións e, sobre todo, estar moi atentos. E é moi importante o da trazabilidade. É dicir, se tú ves que hai unha transferencia, o que comentaba Carla antes tamén, oye, que está pasando aquí? Que lle pasa a esta señora? Pois podo deixar a transferencia en parada, non? E non facela, non? Sí, que o mínimo, non, un pouco como consumidores que lle podemos tamén exixir, non, a esas entidades que velen tamén un pouco por nós, non? Claro, pero que ti mesma decías ao inicio, non? É dicir, o principal interesado debería ser o banco. É dicir, o banco debería ser o principal interesado de que non haxa este tipo de estafas, non? Polo tanto, poñer en riba da mesa pois medidas que aseguren o máximo. É dicirse, dúbido moito que esta señora tivera pois un movimento de conta desta magnitude, non? Por lo tanto, debe chamar a atención. E se non chama a atención, pois hai que utilizar... É que algo fallou, non? Que claro, o que dicís. Claro, por lo tanto, que ten que asumir a responsabilidade. Justamente importante o que dice do tema do banco. O banco ten que ver o seu propio beneficio. Hai que ter en conta que estes cartos, estes 5.000, 25.000 euros que se llevaron a esta muller, desaparecen en cuestión de moi poucas horas, non? Eses cartos van a unhas contas, neste caso eran en Francia, pero normalmente son en países de Europa del Este, países onde non hai colaboración internacional, e eses cartos inmediatamente pasan dunha conta terceira ás contas virtuais, ao que chamamos ahora, o que todos coñecemos como as criptomonedas, non? Moneda virtual. Eses cartos desaparecen, co cal o banco, se non pon os medios necesarios, ao final o perxudicado vai a ser el, porque vai a ter que asumir, como ben dixeron eles, eses costes por non facer o seu traballo de prevención e de control de operacións deste tipo. Patricia, estará xente pensando na casa, o de Luisa é un caso puntual ou teño realmente que estar atento? Ai, atento non, atentísimo. Además é transversal. Pode afectar a unha persoa máis maior, a unha persoa máis nova. Ela dicía que caeu de tonta, non caeu de tonta. É unha vítima de todas estas tácticas de inxeñería social que desplegan este tipo de mafias que saben como empezou o teu DNI, como acaba, o teu número de conta, o nome, sábeno todo. Entón é moi fácil que caias nesa trampa porque che dan tal confianza e teñen tal nivel de datos sobre a túa vida e as túas finanzas que caeríamos case todos, non? Claro, isto que di Patricia é así, Xosé Antón, é dicir, son calotes
personalizados. E o que a inxeniería social, é dicir, é evidente que sabían perfectamente que había un señor traballando en Vigo, no BBV ou en Chapela, que se chamaba así. Manuel. Sí. Non? E entonces por eso ela Que forte, pois quedou un pouco de pois estáme chamando do BBV, non? É dicir, é un tema e aparte é un tema que vai ir a máis, é dicir, e explicouno tamén moi ben o compañeiro, non, cando falaba que eso vai derivado todo de Pablo para outro. Neste caso, bueno, pois a cuenta que estaba en España pois recuperouna e as outras, pois claro, están en Francia. Bueno, Francia ainda é un sitio que ao mellor pois podense chegar a elas, non? Pero é moi importante poñer todos os medios e sobre todo ca xente maior, porque eso senón o que vai facer é que a xente retire os cartos de Claro, medo bancos, ás entidades bancarias, non, que teñen que ofrecer certezas. Entonces aí hai un tema que Sí, sen dúbida, moi delicado.